tal, señoras e señores? Son as 6:24 da tarde. Como cada tarde estamos cociñando en directo na Televisión de Galicia. Como cada tarde estamos no A Voltas co Prato. Pero hoxe é un día tremendamente especial para todos e todas nós. Por qué? Porque hoxe facemos 200 programas. ¡Qué maravilla! 200 programas, 200 A Voltas co Prato, 200 persoas que pasaron por aquí coas súas receitas, ás cales estamos moi agradecidos e agradecidas. Pero, sobre todo, temos vos que dar as grazas á xente que está na casa, que nos vedes todas as tardes, e iso é o mellor que nos pode pasar a nós. Por certo, ainda non nos seguides nas redes sociais? Moi mal! @Voltas co Prato e están penduradas todas as receitas que levamos facendo durante 200 programas e que agardamos facer 200 máis e que alguén ten que cociñar porque eu nin idea. Así que pasen, por favor, Xulio e Merchi. Un aplauso para eles. ¿En serio? Sí, dale. 200 programas, Que non lo iba a decir. Que bonito demais que nos cante a grandísima Ana Quiro, ilustre de Arzúa, a número 2 Arzúa, despois de min, que nos cante no programa 200. O alcalde non pinta nada, non? O alcalde, nada, eu son o alcalde de Arzúa. Sí. Que tal, como estás? Un saludo para o alcalde de Arzúa. Un saludo para José Luis, para o alcalde. Que tal, como estás? Moi contento. Despois de 200. Ademais, ti eres dos cociñeiros, eres o que máis programas leva. Sí. Cantos levarás ti? Non sei se levo máis que a ti, porque ti te veche vacacións largas, Sí, pero ti tamén. Ti Pero máis cortas, tamén. Non sei. Non sei cantos levo, pero estou moi contento. A nosa queridísima Merchi, que ven para celebrar estes 200 programas, como está? Moi contenta tamén. Estás Jolín, moi 200 contenta? programas é unha pasada. É unha auténtica pasada. Moitas grazas, de verdade, a xente que Moitas nos ve desde a casa. Hoxe quixemos facer algo especial, porque estamos tamén en datas especiais nunha semana moi especial, así que a ver que nos trae Fina de Mazaricos. Ola, chámome Fina e son de Mazaricos. Como estamos en Pascua, vou vos dar unha receta tradicional galega que se chama a bola de ovos. Mezclanse os ingredientes, faise unha masa e ponse a levedar hasta o doble do volumen. Pónselle uns ovos no medio, 3 ou 4 ovos. Os ovos son crudos, ca cáscara eso é todo. E despois métese ao forno durante 45 minutos a 200 grados de temperatura. Pois isto era o que antes les regalaban as madriñas aos seus afillados. E un saludo a todos. Hai Fina de Mazaricos que nos trae bola de ovos, que é algo que, como dicía ela, que se lle regalaba antes, non. Os afillados ou as afilladas. Unha receita moi tradicional. Os madriños, os madriños e os padriños. É o antecesor desto, Do ovo de chocolate. Sí, primeiro se poñían cruz, e despois se poñían de chocolate, e a raíz de aí naceu o ovo. O ovo grande xa máis decorado. Pero isto que é unha masa e pos ovos por riba ou como vai? É unha masa como parecida do pan, pero leva manteiga, entón o resultado é parecido ao brioche. E facíase no forno de pan, de feito estalaban os ovos. Os ovos ásanse. Pero os ovos van con casca? Van cruz, enteiros, e estalan. Unha especie de pan grande, tipo brioche, cos ovos por riba. Que curioso. Pois mire, nunca, creo que o vin algunha vez, pero nunca o probei. Pois valo probar. Nunca o probei. Oxe, Valo probar eu. Vale fazer ti? Sí. Bueno, entón sí que é bella a receita, Sí. É unha receita... Como que é bella? Bueno, sí, ti vas facelo tal cal como dicía Fina. Sí. Además faime moita ilusión, porque eso que é unha receta de orixe, antiga, sí, é bonita. De antes de América, de antes de que viñera o chocolate aquí, Bueno, o sei que... non sei. Ti que vas facer? Eu vou facer tamén algo moi tradicional que regalan os padriños e as madriñas os meniños. Pero igual algo un poquinho máis doado e un pouco máis para os nenos. Claro, Xulio meteuse... Ovo de chocolate. Xulio meteuse no percal, ela vai polo chocolate, que é o que sabe que vai gañar. Ovo de chocolate, sí, con todas esas cousiñas para ir por aí. No, sabes, é algo moi destas datas, pensando un pouco nos meniños. Pois, ovo de chocolate ou bola de ovos, cociñamos receitas de Pascua hoxe, no Voltas co Prato. Marchamos con Xulio Mato, vamos alá. Colle ovos. Cantos queres? Cantos precisas? Media dúcia, porque imos facer unha masa, esa masa de medio kilo, e vanos Aí está. facer... Veña, probamos con Xulio. Arrancamos o Voltas co Prato número 200. Na televisión de Galicia. Está nervioso? Sí. No, pero... Pero ben, non? Sí, moi contento. Quer dicir, estamos contentísimos, Igual na casa notan que estamos un pouco pasados de voltas. Pode ser, pero é que son 200 programas, non se fan todos os días. Claro, é así. Veña, como comeza a tua masa? Fariña, Ajá. vale? Medio kilo de fariña, 500 gramos. Botámoslle un pouquiño de sal, vamos a botar 2 pouquiños de sal. 2 pouquiños de sal, sí. Vale, mira, e agora, lévedo, que hai nos supermercados, lévedo seco, pero de panadería. Amigo. Vale?
que como ves é máis oscuro, o outro é blanco normalmente, este é máis oscuro. Que ten que ser lévedo de panadería, importante, non? Importante que é lévedo de panadería, porque vamos a facer unha especie de pan. Entón, mesturámoslo un pouquiño. Esta é unha masa bastante húmeda, entón, porque leva 500 gramos de fariña e leva 320 gramos, o sea, ou centilitros de auga. Ah, vale, leva moita auga. Leva bastante auga. Vale. Pero bueno, é bastante boa de traballar, Vale, pois medio kilo de fariña, 2 presiñas de sal, non? Un pouquiño Sí, un pouquiño de sal. Un pouquiño Eso, de sal. o gusto, se te gusta máis salgado, pois un pouco máis de sal. O lévedo que sexa, por favor, de panadería é 325 mililitros de auga. Eso é. Perfecto. E agora vamos mesturando, ben. Isto podese facer tamén na amasadora, se temos amasadora na casa. Sí, pero bueno, non todo o mundo ten unha amasadora. Pero como todo o mundo ten mans, Sí. bueno, a maioría. A maioría. Vale, eu é que se son para traballar non as utilizo. No, ti eres de man no bolsillo, eso é certo. Sí, gusta, Mira, ou apoiadas. Eu xe quero mandar un saludo, porque está nos vendo unha familia inteira que se xuntaron agora pola Semana Santa desde a Rioja, desde Entrena, desde unha casiña maravillosa que eu tive a suerte de estar ali. Así que un bico Jorge e familia, sí? Pois Jorge e familia da Rioxa que nos ven un bico enormísimo que nos encantan que nos vexan de fora de Galicia tamén. Eso é, que é a familia da miña afillada. E ademais, este chico non é galego, e botou 16 anos comigo bailando baile galego en San Sebastián. Que dis? Sí. Ti galeguices a todo o mundo, Sí, sí. Persoa que tocas, persoa que galeguices. Sí. E a ti non che dou... Nada, non me dá feito nada. A ti non chegou a cabeza, o sea. Tamén lle temos que mandar saúdos a xente que nos ve do outro lado do Atlántico, que hai moitísima xente que nos ve e de fora de Galicia, así que estamos encantadísimos de que nos vexades todas as tardes. E, por certo, tedes receitas de Pascua, de sobremesa, 664-483-419. O teléfono da Voltas co Prato, aí están penduradas, ou non, aí non están penduradas, pero chamade e contádenos todas as receitas que facedes na casa nestas datas tan sinaladas como é a Semana Santa. E recordade que repartimos cartiños hoxe tamén. 50 euros dunha vez e 50 de outro na Voltas co Prato. Non leves a mesa para diante, Xulio. É que vese pa tabla, entón teño que puxar. Mira, a ver, eu aguanto a mesa, vale. Como ves é unha masa moi húmeda, entón queda pegada ás mans, pero se a traballamos, o gluten empeza a desarrollarse e vais nos ir soltando cada vez máis. Vale. Como ves? Tens que dar así, Sí, as masas é paciencia e amasao, nada máis. Vale. Pois paciencia moita aquí non temos no programa. Contigo temos bastante. Bueno, a ver como aguantas sobre a mesa, e marcho con Merchi. Moi ben. Estás? Sí. Bota yo unha por debaixo, Marcho con Merchi. Mira o que facías, que nin se move. Sí, xa. Ala, Merchi, ovo de chocolate! Aquí estamos. Veña, O cóntame. primeiro derretir o chocolate. Ala, que é isto? Es un termómetro porque imos a temperar o chocolate. É un termómetro, Merchi. Non, para facer os ovos de chocolate, non simplemente se derrete o chocolate, hai que atemperalo, para que quede brillante e crocante. Vale. Isto non é algo que faga eu, isto fan todos os pasteleiros, toda a xente que traballa co chocolate fai isto, cando fai os ovos. Ten unha temperatura concreta, non? Para que despois che quede coa forma e demais, non? Quede brillante e crocante, cando cortas o chocolate fai crack, así tal. Que guai. Entón, que para facer iso hai que subilo a unha temperatura, despois hai que enfrialo, e despois, nada, traballar con el, vale? Se queredes ovos crocantes e brillantes, nós sabemos que agora vai ser un pouco complicado pillarlle o truco na tele en directo, pero vamos a deixar todo pendurado nas redes sociais, Mira como pita, ves? Pi, xa está toleando. Teño que marchar. Por que? Está pitando. Pensei que tienes que marchar, de verdad. Bueno, vamos a deixar nas redes sociais todo pendurado, tanto no Instagram como no noso TikTok e tamén no Facebook, Vale? Estás? Todo ben? Mira. Sí. Está 26, ten que derreter e subir a... Que lle pasa? Protesta! Parece un despertador, non? Ten que tomar o sintrón. Parece un despertador. Non sei. Vou a ver agora que lle pasa, pero nada. Ten que derreter. O primeiro que ten que derreter. E este é o molde... Ese é o molde no que imos facer o ovo. Estou collendo. Este é o molde. Este é o molde para facer o ovo. Entón, entendo. Despois falar aí, paca. Sí, algo así. Sí. Isto non é moi difícil que che quede así pegado. Primeiro tes que arrefriar, que o chocolate endureza e despois fas así. Adxudicado? Terás que miralo. Vale. Moi ben. Pois, antes de nada, teño que dicir unha cousa. Porque toda esta semana estivemos dicindo que había un sorteo no que, bueno, o gañador ou gañadora ia recibir unha cea, unha comida que van cociñar Xulio e Begoña. E xa temos gañador ou gañadora. Así que, señoras e señores, por favor, entrade no noso Instagram en @avoltascoprato. Aí está pendurado, aí está subido o gañador ou gañadora do noso sorteo. E recordade que vou ser o camareiro, que é o máis importante que vai pasar nesa cea. Pero a min de camareiro, evidentemente. Vai ser un desastre, pode ser, pero ides comer ben, prometido.
Prometido. Bueno, o gañador ou gañadora ten que informarnos de alérxenos e de todo, Ah, é verdad, sí, bueno, despois cando se poñen en contactos do programa xa lle diremos, no, pois a min gústame con máis sal, con menos sal, gústame o marisco, non me gusta a carne, o peixe, o que sexe. No. Se o poden comer ou non. Que? Se alguén é alérxico ao marisco, que o diga. Ah, vale. E se alguén é celíaco, que o diga. Tamén, que o diga. Porque é máis probable que haxa pan que marisco. Perfecto, tens razón. Bueno, chegou o momento de que pasa a nosa convidada de hoxe, a que trouxo a receita neste programa 200, que veña, por favor, Fina de Mazaricos, un aplauso para ela. Hola, Fina. Ven por aquí, ven por aquí, ven por aquí, ven por aquí. Que tal, como estás? Ben, ben. Estás ben? Sí. Así que eres de Mazaricos. Sí. Pareceme super bonito, Mazaricos, gústame moito. Sí, hai moito que ver en Mazaricos. Hai moito que ver en Mazaricos. Sí. Sorprendeume o da bola de ovos porque contáronme que ti non a faz, pero que na casa facíase. Sí. Eu fago a dulce. Ah, vale. A que coñecemos, non? Todos. Así a coñecemos por rosca. Por rosca. Exactamente. Entón, a bola de ovos que era algo típico na túa casa, que facíades na casa Sí, antes? facíase, antiguamente sí facíase. Bueno, sí O que que é pasa verdad. que chama máis a outro porque é máis dulce. Claro. Entonces, pues bueno, Claro. sempre tira máis. Bueno, sí que é verdad que se fai en moitas zonas de Galicia, pero bueno, concretamente na casa de Fina, en Mazaricos, facíase. a bola de ovos. sí. Aí está. Sí. Vamos ver como está amasando Xulio, que quero saber a túa opinión. A ver que che parece. Tira pa aí, a ver. Hola, benvida. Hola, ver. que tal? Moi boas, Fina. Ten moi Mira, boa pinta. Eu fixen a masa, e xa amasei, e cando me empezou a quedar suelta, integrelle 50 gramos de manteiga tamén. Porque esa é a diferencia con unha masa de pan normal, que leva manteiga. Entón agora volve a estar húmeda, como ves, pero xa non se pega tanto os dedos como antes. Sí. Non, porque antes sí que tiñas máis pegadillas, Eso, sí. entón agora hai que ir traballando un Según poquinho máis, traballa. hasta que se nos vaya soltando, e podemos facer unha bola, e temos que deixar que levede hasta que duplique o tamaño. Sí. Vale. Eu teño un truco personal meu para que levede máis rápido, porque non te podería llevar 2 horas ou 2 horas e media. Os puristas vas a votar a min, os puristas da panadería. Atención! Pero que se poñan tranquilos porque funciona. Truco polémico no voltas co prato, de por riba no 200. Claro, podía mira, ser non hai moito, que Xulio. hai que tapalo cun pano e poñelo nun sitio oscuro e tal, para que levede. Vale. Eu poño con papel film ao sol. Moi ben. Entón Saltou a fai. noticia, Galicia, ao revés. Ao revés do Ao mundo. revés. Entón fai un efecto invernadero co film Perfecto. e de verdad que leveda, a min levedoume esta masa en menos dunha hora, en 45 minutos. Bueno, se hai algún panadeiro ou algún panadeiro, reposteiro ou demais, pode chamar ao teléfono de afectados, é 664-483419, chamade e podedes dicir o que queirades a Xulio. Non nos importa. Que eu vou Podes seguir dicir o facendo así. queirades. Que el vai nos seguir facendo así, porque é así. Bueno, Fina, que che parece? Ti eres moito de facer masas? Sí, a min gustanme moito as masas. Sí. Que aspecto lle ves a Ves esa? moi bo aspecto. Ahora vamos a tapar con film, vamos a buscar un raíño de sol Ajá. e vamos a deixar levedar Pues 45 minutos. Aquí no plató está complicado do raio do sol, eh? Bueno, hai unha ventana aí que vin eu Hai xa. unha ventana. Facemos máxia televisiva sin problema ningún. Eso é E vai normalmente, se levedar esa masa. non temos esa posibilidad, estamos no medio de inverno e non hai ese calor, pois eso, un par de horas ou 3 hasta que duplique o tamaño, así tapadiño con papel film, podémoslo mollar con un poquinho de aceite. Se temos outro bol, para que non se nos quede pegado, pero bueno, non vai ter Vale, problema. vale. Aí está Outra manteiga. Xulio saltándose todo o que din nas pastelerías de Galicia. Moi ben. Xulio rematou. Vamos con Merche Rodal. Veña, vente, Fina. A ver que nos di Merche. Xa derretín o chocolate, xa estuvo, chegou a 45, benvida Fina o primeiro. Eso está ben. Igualmente. O ola está ben, sí. Chegou entre 45 e 50 graus, agora enfriamos rapidamente, ves que xa está casi a 30, xa é o momento de poder utilizalo. Primeiro o quentamos, despois o enfriamos e agora o utilizamos. O molde, vale. O dito, que vai estar pendurado nas redes sociais, vale? Vai estar ali colgado para que vexades como se fai pouco a pouco. O temperamento, sí, O porque temperamento, depende, sobre todo. O tema das depende temperaturas. do chocolate, pois vai cunha temperatura ou con outra, vale? Moi ben. Pois veña, vamos E agora pintar o ovo. pintamos. Vamos pintar o ovo de Galicia, o ovo de Pascua de Merche Rodal. Ti tes afilladas ou afilladas? Sí, claro. Ah, sí? Unha, Unha. que se chama Iris. E farlle os ovos ti, uno? Sí. Sí. E a maior, que tamén lle fago, que é a filla do meu marido, fagolle Ah, claro. a rosca. Porque o teu marido non fai, entón falo ti, non? Sí, claro. Claro. E ti tes afilladas ou afilladas? Sí, Fina? teño unha fillada, sí. E farlle tamén así pola Pascua algo ou eres máis de mercalo? Pois pola Pascua o que se solía facer sempre
era darlle os ovos, tamén. Outra das cousas que se facía, darlle unha dúcia de ovos. Unha dúcia de ovos? Unha dúcia de ovos. Pero de ovos... Os afillados, de ovos de galiña. Ah, vale, pero son ovos da casa, que eso sempre está ben. Ovos da casa, sí. Bueno, si agora teñen outro mérito. Bueno, Fina, vouche facer a pregunta de rigor neste programa, que é, antes de sentarte, cal das dúas receitas queres ti que está mellor? Pois é moi difícil, porque son cousas totalmente diferentes e vai ser difícil valoralas. Os dous son bons, penso. Ten criterio. Sí, pareceme que os dous son bons. Pero non te decides de momento. Pero sabes, o peor de todo nestes casos é que hai que decidirse por un. Despois, cando probes. Claro, cando probes. Pero quero dicir que te tens que decidir e a veces eres insusto porque son dúas cousas que están ben feitas, que son as dúas ao mellor de 10, é que resulta que ti tens que elegir unha. Pois é así, Fina, é así. Vas ter que decidir, é así. Vouche pedir que vayas á zona de sufridores, que te sentes ali, despois chamamos, te vale? Moitas gracias. Un aplauso para Fina, de Mazaricos, que está connosco na Voltas co Prato. Neste programa 200. Que? Bueno, aí está, para aí, chamamos. Todo moi ben. Vamos falar con alguén de Santiago. Hola, Carmen, boa tarde. Hola, boa tarde. Que tal, como estás? Bueno, pues moi ben, mirándovos, porque me encanta perfectamente. Así me gusta. Ah, mira, tengo ovo, mira. Ahora ten que resfriar. Ves? Que che parece isto? Que che parece isto dos ovos de chocolate que está facendo Merchi? Pois a verdad que me parecen estupendos, porque eu tamén os teño feito. Ves? E o que pasa que, bueno, se é para un afillado, mellor meterlle cartos tamén dentro. Vale. Pensás que podes facer? Chamas despois ao concurso, se che tocan os 50 euros, darlle ao afillado. E xa está. Bueno, xa teño que pensalo, que despois de haberlle dado xa algo... Bueno. Carmen, xa sabes que podes vir cando queiras. Un placer que nos vexas, como toda a xente que nos vive nestes 200 programas, mandamos un bico enormísimo. Igualmente para vos, vale? Veña, chao. Venga, un abrazo, chao. Chao. Ora, eles queren máis televisivo, os dous cociñeros, e que, mentras tanto, vamos contar a Galicia 4 cousiñas, porque vos, que agasallades, padriños e madriñas, nestes días? Ou afillados de Galicia? Que queredes recibir? Nestes días, a tradición chama ás nosas portas, e visitar as pastelerías é case obrigatorio. Pero por que facemos isto? Pois mirade, moito antes de que chegase o cacao de América, xa se regalaban ovos decorados como símbolo de fertilidade e do renacer da primavera. Sí, mesmo en tempos prehistóricos. Empezámonos a encher de chocolate moito máis tarde, hai uns 300 anos, e máis adiante empezaron as grandes figuras e os ovos casi escultóricos. Iso sí, había que agardar ata que rematase a Coresma para entregar estes agasallos, e por iso facemos o que facemos o domingo de Pascua. Non me digades que non é curioso. Cociñar, non cociño moito, pero estudiei nos libros. Xa o sabedes. @Voltas co Prato, aí están penduradas as receitas. Recordade seguirnos, que queremos aumentar a familia dos Platters. Vamos con Xulio Mato. Levedou ou non? Sí. Bueno, que máxia televisiva fixemos, Mira como levedou. Mira que grande é agora, O sol, O sol. O sol. O sol. Que che digan algo, Que che digan algo. Eso. Mirade como sabe levedar Xulio, Cos seus trucos. Eu busco as miñas... Trucos xulísticos. Moi ben, é así. Entón, mira, mira pai como levedou é eso. unha masa que está, como ves, moi tal. Vamos a ir quitando un poquinho de aire. Vamos a ir despegando un poquinho e vamos a volcar con cuidado. Xa se vai despegando, ela casi non che queda nada, non no bol. O sea, marcha casi toda, o sacala así co dedinho. Antes de facer a maxia, esta é un teino un poquinho con aceite, con polvo. Vale. Que nos axuda. Vale, entón agora, mira, vou separar unha boliña. Vale. Que xa deixamos aquí. Que pasada, Sí. E agora, esta vamos a ir estirando, vamos a ir dando a forma do bolo que queremos. De paso que estiramos, imos apretando un poquinho para quitarlle todo ese gas que produce a fermentación e que nos axuda a... Espera, a ver, que me aclare eu. Aí en riba vas poñer os ovos en cru, así. Aquí arriba vou poñer os ovos en cru, así. Sí, mira. E agora, con esta parte que nos queda aquí, vamos a traballar un pouquiño. E vamos a ir facendo, ves como queda moi elástica? Non rompe. Bueno, rompe que rompeu. Vale, rompe, sí. Pero vamos a ir poñendo así pouquiño a pouco. Como se fose o borde. Unha cinta. Vale, xa vou terminar de poñer, pero non te quero enredar. Vale. Entón, mira, e agora os ovos irían colocados... Aí vai, poñer os ovos. Enterrámolos un pouquiño. Ostras, vale. Ves? Que curioso. 4... O sea, apartas un anaco da masa. 5, faz o que? A corda ao redor, non?
Eso, así como unha cinta, e porlle os ovos. E agora, normalmente estes ovos, estas bolas de ovos, cocíanse nas casas, nos fornos do pan. Claro. E moitas veces ese forno non tiña un termostato fora para saber a que temperatura estaba. Entón, os ovos que lle pasaban? Estalaban. Porque os ovos van a asar. Entón, nós, para simular eso, que non temos esa temperatura, vamoslle pintar con un poquinho de ovo todo alrededor e vamos deixar que isto le vede outra hora, media hora se o sol, outra hora, para que medre un poquinho máis, teña unha segunda fermentación e meterémoslo no forno. Vale, entón botas de ovo por riba para que pareza que é cando estalaban, non? Ahora decorativo, porque antigamente estalaban. Estalaban antes de callar de todo, entón manchaba a nosa... Ah, que curioso. Es que boa historia. Está moi bonito. Está bonito, verdad? Sí, verdad. A mí o que me gustou é que fora unha receta tan antiga. Sí, sí. Sí, moi precioso. Ti fixeche algunha vez ou é a primeira vez que a fas? É a segunda. A segunda? Sí. Bueno, pois a ver Venga, a ver que teño que rematar. Veña, vou con Merchi. Que Merchi algo me quere contar, a ver. Mira, quero sacar, xa saquei un, Esos son cereais de chocolate. Hola, que ricos. Está mesturado con chocolate e vai a ser a base donde vai a ir o ovo, vale? Vale, ui, aí está un pouquiño, No. Está o sacando Está Merchi. precioso, Do mira. seu molde. Aí está. Xa temos as dúas metades. Con isto tens que ter moito tino. Ves, un aplauso para Merchi. E agora, mira, Que pasada. temos unha fuente. Esa está a auga fervendo do baño de María. Pero vais a derreter. Un pouquiño para... Isto é o cemento. Hai que facer cemento. Ah, Un para pouquiño. pegar. Claro. Bueno, o que non aprendamos con esta muller tamén. De verdad, E agora metemoslle dentro de todo. Sorpresa. Cartos. Non pedían cartos. Se tiveremos... Tes os 50 euros aí. No. No. Como o chocolate está derretido, xa podemos echar, vale? Ah, vale. Ahora, como estás nerviosa e temblas, a ver se das pejado. Por certo, señoras e señores, pregunta de concurso. Como se chama o pan que fai hoxe Xulio? Como se chama? Xulio, como se chama? Pan, o sea, bola de ovos. Bola de ovos. Vale, bola de ovos. 66448... Pero aí pon pan. Pero non é. Vale, pois como se chama a bola que fai hoxe Xulio, para que non se poña tiquismiquis? Bola de ovos, por eso me despistei. 664483419. O teléfono da Voltas co Prato. Cemento, quero cemento. Como cemento? Mira que bonito, Mira, un poquinho de cemento. Cemento armado. A base, arroz inflado e chocolate. Vale. O sea que eso vai estar boísimo. Entón, iso é para que se pegue, non? Esto para que se pegue. A ver se pega. Cuidado, que se ven cara atrás, Ven cara atrás? Un pouquiño, cuidado. Aí está, Merchi, tranquila, está ben. Agora, enfriei un pouquiño de chocolate, entre un papel e outro, este vai a ser o tellado, vale? Vale. Vas a facer un tellado? Sí, claro. É unha casiña. É unha casiña. É unha casa e o ovo está debaixo da casa. Claro. Bueno, como se nota que é o programa dos tempos que viñeron a tope, xa. Un pouquiño de cemento por aí. Cemento. Poñémoslle así. Tamén, ves, este truco de Merchi na bandexa, pasar así para poder pegar é maravilloso, Mira que bonito. A ver si lle queda e a ver si non rompo o ovo. Vamos a dar un aplauso si lle queda, Xa me están temblando as Un manos. aplauso para Merchi Rodal! ¡Qué chulo! ¡Qué chulo ovo de Pascua! Gracias. Bueno. Que maravilla. E agora vou decorar con todos esos carameliños de colores por aquí e por alá. Ajá. Vale? Vale. Bueno, veña, marcho con Xulio que é chamada de concurso. Xulio. Dígame. Vamos a Poio, que che parece? Moi ben, un sitio moi chulo. Moi bonito. Manuel, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde, Cañotas. Como estás? Manuel, boa tarde. Hola, Julio. Hola. Como estás, Manuel? Ben, aquí vendo, na casa. Así me gusta, hai que ver o programa, claro que sí. Veña, por 50 euriños, como se chama o pan ou a bola que fai hoxe Xulio? Bolo de ovos. Moi ben. 50 euriños que marchan para apoio. Moi ben. Quen crees que vai gañar hoxe? Gracias. Non me escoitou. Quen crees que vai gañar hoxe, Manuel? Eu deixe 50 euros. Xulio, dixo. Dixo Xulio. Dixo Xulio. Manuel. Moi ben. Non contaba nin el. Un bico grande. Chao, Manuel. Vémonos. Chao, gracias. Chao, Manuel, gracias. Chao. Creo que Merchi está retellando. Está poñendo tellas. Robei un pouco de chocolate daquel pa min, que non me chega. Que queres, deste? Sí, do negro. Toma chocolate. Gracias. Eu sou boa persoa. Merchi, non che fai falta. Non me fai falta para nada. Isto que é tella do país, lousa... Lousa, tellado da zona de Lugo. Tella rica, esta é tella rica. Tella 12. É tella 12. E nada, adornando o tempo que queiramos, sabes? Aquí hasta que me deixes. Sí, necesitas retellar un pouquillo, non? Hasta que me deixes. Retellar. Vale, pois mentre eles están aquí tellando, retellando e Xulio rematando, vamos falar co público, vamos falar con Fina. Veña, vamos alá.
A ver, dadlle un aplauso a Fina, que veu desde Mazaricos. Levou o seu a rapaza a vir. Claro, levou o seu. Sí, yo. É así. Fina, que tal, como estás? Ben, ben. Bueno, que te están facendo aí, Sí, a verdade é que sí. Tens que estar contenta. Sí, contentísima. A ver, contame, que te están parecendo as receitas? Pois pareceme que están moi ben as dúas. Sí. Sí. Sabes que pasa? Que eu a de Merchi vexo como máis actual, pero un pouco máis espectacular. Sí, é moito máis... Pero- ten outra elaboración. Claro, e sin embargo de Xulio, o que me dá moita curiosidade por ver como está de sabor, sabes? Sí, tamén. Tens razón. Porque ti, por exemplo, recordas como sabían as bolas de ovos que facían na casa ou non? Agora xa casi non me estou acordando. Claro. Hai tempo, bueno, agora xa hai un tempo que non a estou facendo, pero non me acordo moito. Xa, pois hoxe valo recordar. Pero bueno, sí que unha é máis tradicional e outra é máis sofisticada. Más sofisticada, dixe, Viste, más sofisticada. Más sofisticada. Bueno, pois vamos con eles, veña. Levántate, vamos con eles, veña. Tira por ali para xunta Xulio. Vamos alá. Está chamando o forno, Xulio. Está chamando o forno. Sí. Pois cando chama hai que atendelo. Hai que atender o forno. A ver, vamos a abrir aquí o forno, Bueno, Fina. van che Que- caer as lágrimas. A ver, A ver. A ver. Estás preparada, Fina? Sí, sí. Sí? Vamos alá. Mira. Atención, Galicia. Mira Quero que- e pido un muy fortísimo aplauso Mira qué para a bonito. boda de Xulio Mato de Ovos. Instalaron, Instalaron. Vente, Mira, Fina, vente. mira. Mira ti, Está jugosiño. Toca. Hola. Quere a tocar, Fina? Ten moi boa pinta. Mira. Mira, está tiernillo. Carai, Sí, sí. Isto é unha Moi bebida. ben. De feito, xa vai ir... Oi, maravilloso. Pois Aquí vai no está preparando, vai empratando, vamos ver o de Merchi. Veña, mentras tanto. A ver que fai Merchi. Ponte por aquí, vente por aquí, Fina. Vente por aquí. Pois nada, Vente por aquí, estou Fina. facendo un bonequiño. Colócate aquí, que é o sitio de probar. Ajá. Aí está. Mira Hasta que aquí. Bueno, Máis tempo, máis decoración. Espera, que se vai ver, mira, que se vai ver, bonita. vais a ver aí, mira, vais a ver aí. Aí está. Mira, un aplauso para Merchi Rodal. E agora nada, máis tempo, máis decoración. 50 euros en xogo, señoras e señores. Que cociñou Merchi hoxe? Un ovo de chocolate. Non é difícil, non me digades que é difícil. Que cociñou Merchi hoxe? Ovo de chocolate. 664-483419. Chegou o momento de probar. Tedes que traerme as dúas receitas, cociñeiros. Porque é o momento de probar no programa 200. Está Fina esperando, verdad, Fina? Agora xa tes ganas, verdad? Agora claro que xa temos ganas, Verdad. xa teño ganas de saber Escoita, sabes que Un podes ir poquinho de probando. Sí. Hai Podes ir diferentes probando, cousas. A base ten Podes probar con cereales, pola tella, aí está, a polo tella tellado. ten o chocolate. Podes coller un poquinho de chocolate. Ti vai comendo, Fina, aí está. Vai comendo. Pasa. Se me pasa ese bol de aí... Ui. Chegou Xulio coa atracción turística. Vale, aí vai. Aí vai. Con chocolate, fixen chocolate para acompañar. Para mollar. Bola de ovos e chocolate para acompañar. Que maravilla gastronómica hoxe aquí no A Voltas co Prato neste programa 200 de Pascua. Marina de Narón, que tal? Boa tarde. Hola, buenas tardes. Por 50 euros, que cociñou Merchi hoxe? Pois un ovo de chocolate. 50 euros que marcha para Narón, moi ben, Marina. Moi bien, muchas gracias. Un bico grande, gracias por vernos. Gracias. Chao. Sí. Chao. Vale. Veña, vamos alá. Fina, de Mazaricos, da mamá, Merchi. Da mamá, Está. da mamá, Chocolate, home. Fina de Mazaricos. Ai, madre. Despois de probar as dúas receitas, agora está mesturando. As dúas receitas riquísimas. No voltas co prato, pero Fina, despois de probar, ten que decidir. Así que, quen gaña o programa 200 do A Voltas co Prato? Está pasando de min. Quen gana? Tesmo que dicir xa. Teño que te dicir xa? Claro. Pois mira, é que están os dous buenísimos, é porque me decido. Tesmo que dicir xa. Pois é dificilísimo. Pois termo que dicir xa, porque Son temos que darlle paso os ao dous de galego. 10. Moi ben. E son insusta con Xa, quen... termo que dicir, Fina, termo que dicir. Ai, Dios mío, pois casi me quedo ca bola. Xulio Mato! Señores e señores, moitas grazas por ver o A Voltas co Prato. Marchamos, vémonos a semana que ven. Chao. Ata mañá.